El presidente provincial del Partido Popular se marca como objetivos para la campaña la reelección de Alberto Núñez como presidente de la Xunta con mayoría absoluta y con los 8 diputados que su formación política tiene ahora mismo por Ourense. Acompañado por el secretario general del partido y coordinador de la campaña, Rosendo Fernández, y de la número 1 de la lista por Ourense, Marisol Díaz, Baltar aseguró que el PP inicia este proceso confiando en mantener los resultados de 2012. Encaramos esta campaña co ánimo de sempre, unha campaña constructiva, unha campaña en positivo para falar de Galicia, para falar de Ourense, para falar do que fixemos, cousa que non poden dicir outros, e para falar do que faremos, cousa que tampouco outros poden dicir, porque dependerían, no hipotético caso de que se xuntaran para arrebatarlle o goberno o Partido Popular, de non se sabe ben que tipo de pactos que farían que os seus programas electorais, si é que existen, pois quedarán en papel mollado. Representamos unha lista que eu creo que, aínda que insistamos e o repitamos, mezclamos renovación e experiencia, que é moi importante. É o único que nos move a todos e a cada un de nós o compromiso de traballar, un compromiso de esforzo e de ánimo e moita ilusión, porque temos proxecto. E como temos proxecto, estes 15 días de campaña ao mellor fansenos pequenos para acercarnos a todos e cada un das vilas e pasear por os pobos da nosa provincia para transmitir non só aquilo que temos acadado, sino o que queremos acadar. El PP celebrará más de 300 actos organizados por las 92 juntas locales del partido en la provincia. Así, la caravana electoral del PP recorrerá todas las comarcas. En la ciudad habrá 10 mítines en todos los barrios. El mitin central será el día 21.